Non mido nada, moita improvisación, é un pigmento moi fino, moi puro, moi... Bueno, a min gustame moito. Bueno, agora botámoslle o adherente este que é látex. Este é un pouco a base de todos os cadros que levei a Barullo Branco. A veces teño que pisar a obra, como vedes, este tamaño non é moi grande, pero cando pinto tamaños moito máis grandes, pois a veces piso a obra. Isto despois tarda a mellor un par de días en secar. Supoño que hai no fondo un porqué, non? Por que che tira unha cor ou non che tira outra, non? Este non che collen na casa, non, Xoan? No chan. No teito, sí. No teito, sí. Este vai aquí. É o único como sei. Arriba está bien. Ahora, isto varioume, porque eu antes... Si, a separación xa puxen máis ou menos isto. O mellor un pouco. Eu teño 2 centímetros. Sí, 2 tamén é. 2 centímetros e penso que lle sobra. Así non só... Aquí xa, aí vai, sí. Enganchou? Seguro? Pois listo. Sí, está ben. Está ben, sí. O baixo non ten... Esta é a peza que dá título á exposición Barullo Branco. Foi a primeira que fixen da serie. E, bueno, o do barullo, pois, xenerou porque realmente, comparado con outras pezas, está totalmente eliminada a figuración. Esta, barullo en cogollos, pois por eses pequenos tochos que se ven aí de pintura, non? Concentradas. Barullo Casa, que lle dou ese título solamente pola silueta da casa, non? A silueta infantil. Son obras independentes. Non sei, levanse como moi ben, non? E por iso os colguei xuntos. O maior problema tuvémolo aquí, non? A hora de distribuir as pezas, non? Porque, bueno, lle das moitas voltas, non? Incluso todavía mañán as desmonto e me vou ca dúbida se podría ser de outra maneira, algunha zona concreta, montarse de outra maneira, pero, bueno, esta barullo neve conxelada, non? Por a cantidad de branco que ten, solo lle añadín esas 3 manchas en azul. Supoño que como este regámeno nada máis, como ejecute, aparentemente non leva ningún rumbo, non? Pero, bueno, acaban tendo a decisión de parar. O tamaño da peza, unha decisión tamén... No, bueno, esas son decisións intencionadas, son das máis claras. É igual que usar a pintura ou usar os pinceles. É o único que podo decidir claramente para facer algo. Despois a temática ou cousas así, pois me van salindo a medida que avanzo no camiño, van salindo. Hai moitas pinceladas que son intres, momentos que chego e nada, collo un pincel, collo pintura que me queda e mancho e nada máis. Despois temos esas 4 pezas que tamén as coloquei xuntas, mezclo con látex e todo uso pigmentos, novos pigmentos que provenen do mundo do aluminio. O seguinte ten un mondito como de flora, non? Igual que o seguinte, e igual que o cuarto, non? Pero os 4 forman unha unidade, non? Comida barullo, ten a manchiña esa vermella que é naranja, que lle dá un contraste, non sei, logra salirse como un pouco do cadro, non? Necesito estar moi tranquilo, volver ao meu mundo, estudio solitario, música, estar ali, botando en falta quizá visitas que me ten pasado, non? Botándose en falta, non? Pero agora doume conta que ou é así ou non pinto.
como que quero pintar, pois, a esta obra é unha das máis grandes, que se titula Barullo Cronado. Introduxen aí follas secas, restos que sempre me van sobrando no estudio por vivencias, non? Cousas que van quedando ali, flores secas, follas, e as acabo introducindo de vez en cuando, non? Acabouse un paisaxe, non? Como se foran xogos en pequenos espacios de tempo, non? A pequenos intres traballando. Estendo todas as telas no chan antes de pintar un pouco pola materia, non? Que leva, porque se as pintara no bastidor, pois cedería moito a tela, non? Pinto no chan, acabo e despois entelo todas, non? As pequenas podo pintalas xanteladas, porque aunque leven materia, pois non cede, non? Pero estas grandes, as de aluminio, pois tamén, estas tamén as pintei no chan, porque esa pintura é moi diluída, é unha pintura moi elevada. Cabeza sucia se titula. Bueno, vin unha cabeza, non? Hai xente que dixo que ve unha ballena, pero bueno, gustoume moito que a mancha moi especial para min esta peza. Esta sí que ten un pouco a intención, non, de barca. Outro día me decían que lle recordaba ao Prestige, non, o chapapote, pola mancha de abaixo. Eu digo, bueno, está ben. Pero bueno, que non é algo que use habitualmente, non? Unha figuración tan clara. Es que se poden montar centos de exposicións distintas ca mesma obra, non? Hubo que decidirse por unha, pois, non sei, decidín esta, supoño que gustou, porque a xente polo que me di, pois gustou moito. Sorprendeulle a moita xente, porque además é obra toda inédita, é desde a máis antigua do ano 2005, pero é obra que non expuxe nunca, non a veu nadie, nin os máis íntimos. É a primeira vez que salen do estudio, non? Como que di. E, bueno, esta é unha das pezas máis reclamadas pola xente, non? Gustou moito. A verdade que hasta tuve en dúbidas a hora de traela, e mira que por onde acertei traéndoa, foi unha das que máis gustou. Eu miro moitas cousas, son moi curioso, me gusta observar moita xente, as poses, as formas, envidio moitas cousas, non? Sanas, envidio moitas, gustaríame ser de moitas formas. Ao final descubro que só podo ser dunha, pero, bueno, eu creo que todo ven do exterior, non? O mundo é interno, é meu, pero eu creo que todo ven do exterior, ven das vivencias, non? De todo o que lees, aprendes, ves, ou escoitas, ou che din. Pero, bueno, estuvemos aí anos traballando entre unha serie de artistas para conseguilo, non? Porque necesitábamos nós non necesitábamos, o arte, a cultura en xeral necesitaba un espacio con toda a cantidad de artistas que había na zona, e que siga vendo, pois necesitaba o Concello unha sala para estes eventos, non? Aí traballamos, aí a conseguimos, e de momento se conserva, esperemos que se manteña, non? Mañán descolgamos, espero chegar arriba, a semana ou pa o mes, poñerme a pintar e volver a ser o que fun cando fixen todo isto, non? Pintor e nada máis. E un pouco é todo isto, a exposición Barullo Branco. Estuve en Peoronte. Jugando, hola. Neftalí, ¿no? No, pero era por eso. Viñache solo. Quedas a tomar algo, ¿no? Moitas gracias. Este ano presento Barullo Branco, é todo o soporte de tela, excepto esta peza, que é a única que mantén aluminio. E o título ten un pouco que ver o do branco por un pigmento que uso do aluminio, no mundo do aluminio, e o de barullo un pouco é porque, bueno, a miña vida, pues, internamente un pouco desastre, xa de barullos, non? Barullos que en outros tempos pintei de negro, de oscuro, e este ano, pues, ou esta época, se me dou por pintalos de branco. Eso é lobeira, aunque non o parece. Pelos de todo tipo, bueno, perfecto, podría haber un... Pero que me dixo que estaba calibrada coda lá. Claro, eu tamén. Non sei quen falaba, se era de Estío, era el, partindo dos errores,
que o decía Motherwell, pois que a partir dos errores tamén chegas a certos camiños, non? Manu, que? Non vexas que peso me quitou de encima. Eso sí que se agradece. Vamos a estar, hombre. Me encanta, de verdad. Vou traer a un amigo meu, a Daniel do Hotel San Celso, que non lo ¿Dónde está Blanquita? Hola. Se me complica por aquí. Sí, de obra, senón, nada máis, dar as gracias ao Concello de Vilagarcía, a Cultura e a presencia de todos vós. Bueno, nada, gracias. Moitas gracias.